Uno de los más antiguos de Galicia, sí. Sí, porque yo ya llevo aquí 36 años y la señora que estaba antes 44 y había otra persona ya antes. Pois o quiosco leva 60 anos que o puxeron meus pais, e eu levo 30 e pico desde que meu pai se xubilou. Pois vai a facer 10 anos agora en diciembre, en enero, porque o meu home morreu en diciembre, entonces despois xa me puxen eu a primeiros de enero. Din que son máis ben os de fóra os que lle chaman a Alameda, pros de Rianxo é o campo de arriba. Aquí plantou José Ramón o quiosco. Pois o quiosco leva desde o 81. E hai clientela desde que abreu desde o 81 que nos sigue comprando. Que iso é de agradecer. E outros xa compraban seus pais e siguen os fillos. Revistas tamén se vende, pero pronto é o que máis algunha de historia ou así algunha de coches, pero moi pouco. Do corazón moi poucas, cando antes sí que se vendían. Pois é variada, porque véndese un pouco de todo. Algo de revistas, algo de prensa, ahora cos cromos do Mundial estamos a tope. O de Manuela é dos últimos quioscos de rúa que quedan en Vigo. E aquí, como estás en un sitio de paso, pois sempre non é a mesma xente sempre. Internet viu a fastidiar moito o asunto, pero se compra menos, pero bueno, aínda van comprando. Aínda hai xente que lle gusta o papel, pero Periódicos, mira, lo que queda. Esto es lo que queda de hoy. Nada más. En Padrón, á beira do Sar, resiste o quiosco de Narenca. Repartimos prensa, le llevamos la prensa hasta el bar o hasta la tienda o hasta la casa, hasta el buzón. Y después abrimos el kiosco para la venta. E o primeiro cliente de cada mañá ten nome propio. Pues un señor que se llama Juan, que compra la prensa deportiva y lleva muchísimos años comprándola aquí. O Mundo Deportivo, o Deporte, o As. El kiosco, lo que es en sí kiosco, pues se está muriendo, se está muriendo. Diario de Pontevedra, aínda temos bastantes. Faro, eu creo que queda de todo un pouco. Mundo. Vamos subsistindo e aquí estamos de momento, aguantamos. ABC, o Correo, La Región. Yo porque, a ver, tengo para los peregrinos, tenemos el sello del camino, le vendemos souvenirs. No sé si es por el camino, pero da mucho, mucho espíritu de aquí en Galicia con los kioscos. E Diario de Arousa, e La Razón. Aí xa non queda, e a Voz tampouco hoxe. Aquí desde as 7 da mañán hasta as 8 da tarde, todo o día. Gústame porque vou conocendo xente e todo eso. Sí, é un aquel bonito. Los clientes de siempre que son como si fueran familia. Sempre hai anécdotas que contan, outras que contamos uns, outros preguntan que tal o tempo, que é así. Sempre hai conversación ca xente. La gente le gusta, vienen a hablar, vienen a preguntar, es como una oficina de información, algo parecido. Tamén che contan algunhas penas, algunhas cousas deles e eso. Vamos tendo todos un pouco de historia. Quédanme 5 anos pa jubilarme, se non cambian o asunto. Despois, se os fillos queren seguir, xa é outra cousa. Non creo que haxa prensa daquela. Vai a ser moi difícil. Algo aínda se conserva daquela maneira de vermo-la vida.